A Deputación destina 225.000 euros para apoiar as asociacións veciñais e de mulleres. Estas axudas permitirán financiar proxectos orientados á dinamización económica e social, como programas formativos. O ano comezou con novas convocatorias de axudas por parte da Deputación da Coruña. O ente provincial publicou as bases das subvencións dirixidas a asociacións de veciños e de mulleres da provincia para apoiar a realización de actividades de promoción económica neste 2026. A Deputación busca con esta liña impulsar o desenvolvemento local, reforzar o tecido asociativo e fomentar a participación cidadá. A convocatoria conta cun orzamento de 225.000 euros e está destinada a entidades sen ánimo de lucro que desenvolvan a súa actividade na provincia en concellos de menos de 50.000 habitantes e tamén a asociacións de mulleres legalmente constituídas. A través destas axudas pódense financiar proxectos orientados á dinamización económica e social como programas formativos, actividades culturais ou actuacións que favorezan a igualdade de oportunidades, o envellecemento activo e a integración social. As subvencións concedidas poderán oscilar entre os 1.200 e os 10.000 euros por proxecto, podendo cubrir entre o 20% e o 80% do custo total das actividades subvencionables. As mesmas deberán realizarse entre o 1 de xaneiro e o 31 de decembro do presente ano.